Bueno, pois moi bo día a todos e a todas, moitas grazas por asistir a esta presentación dunha nova edición das Xornadas de Folclore da provincia de Ourense, concretamente a 41 edición das Xornadas de Folclore, que, como ben sabedes, pois é probablemente un dos eventos culturais máis relevantes ao longo do verán na provincia, e iso queda corroborado de feito nestas 41 edicións, 41 anos, pois traendo cultura e folclore internacional a nosa provincia e convertendo a provincia de Ourense pois no epicentro folclórico de Galicia, non? Durante estes días. Como vedes e como sabedes, este ano pois as xornadas vanse celebrar entre o día 10 e o 19 de agosto, e ademais pois temos que formarán parte destas, estarán presentes nestas xornadas 6 países, grupos folclóricos de 6 países diferentes, sempre tendo en conta pois a calidade como elemento fundamental pois a hora da selección dos grupos. Acompáñame tanto Xavier Fernández como Xulio Fernández, que son dentro do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, pois tamén os impulsores e alma mater deste festival que organiza a Deputación de Ourense a través, como dicía, do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, que nos vai a falar, sobre todo Xulio como director artístico das xornadas, pois un pouco máis pormenorizadamente dos detalles dos diferentes grupos que forman parte e do que vai ser o desenvolvemento das mesmas, pero como sempre, pois xa sabedes que os detalles fundamentais pois son que é un evento de moitísima calidade cultural, con folclore de máximo nivel, neste caso, como dicía antes, de 6 países diferentes, que ademais visitará diferentes lugares e vilas, como sempre, da nosa provincia, e que, pois, si algo caracteriza todos os anos as xornadas de folclore é que a resposta do público é fantástica. Entón, nese sentido, pois a verdade é que na Deputación de Ourense estamos moi orgullosos por esta aposta polas xornadas de folclore que levan sendo un éxito durante tanto tempo, e agardamos que, como non, este ano unha vez máis volvan a selo. Así que, pola miña parte, nada máis. Xulio, tes a palabra. Bo día a todos, bo día. Despois de 43 anos, porque há 43 anos que comenzamos con este maravilloso andar, con esta maravillosa aventura, porque digo que despois de 43 anos pouco me queda novo que decir, pero como cada ano sempre participan grupos distintos, vamos innovando e vamos enriquecendo o espectáculo. Vou vos a dar uns datos así en líneas xerais con números, e logo despois preguntade todo aquilo que consideredes de interese, porque se vou a dar todos os datos eternizaríamos aquí. Bueno, ao longo de 10 días vamos a facer 16 espectáculos. Estes 16 espectáculos percorrerán as principales cabeceiras da nosa provincia, e para el contamos con 6 grupos que veñen de 4 continentes diferentes. Temos 2 grupos de Europa, que son Armenia e Serbia, temos 2 grupos americanos, que son México e Ecuador, e temos Taiwán por o continente asiático e Kenia por o continente africano. Son alrededor de 180 artistas que, xunto coas 50 e tantas persoas da organización, pois vamos a cerca de 250 persoas que nos movemos neste entorno durante estes 10 días. Que características teñen os espectáculos para aqueles que sexa a primeira vez ou queiran ter máis información? Destes 16 espectáculos, 14 se van a compoñer con 3 grupos diferentes, de 3 continentes diferentes, e a cada grupo que teñen un repertorio amplio se lle seleccionou o máis chamativo, interesante e diverso do seu repertorio, e conxuntamente co equipo técnico de luz e son facemos unha produción. Isto é unha produción. O espectáculo durará aproximadamente entre hora e media e 2 horas menos cuarto, e as condicións que hai en cada concello son unhas condicións óptimas para que calquer espectador poda ver o espectáculo como se estuvese nunha sala de teatro.
Decir, obviamente, que o espectáculo está baseado na cultura e na tradición popular de cada un destes povos. É dicir, collemos o repertorio amplio do seu folclore basado na súa tradición e nós con iso facemos unha produción artística que configura un espectáculo grandioso. E non é porque o diga eu por dicilo, senón por a crítica e o seguimento que ten ao longo de todos estes anos. Obviamente, ano tras ano vamos millorando, vamos innovando, vamos facendo novas aportacións, apoiámonos en grupos que xa viñeron de calidade contrastada con outros grupos tamén de calidade contrastada, pero que nunca estuveron aquí para ofrecer máis riqueza e variedade. Entonces, por exemplo, este ano podo vos contar de que, por exemplo, o grupo de Taiwán fai 29 anos que estivo aquí e como este ano cumplía o 30 aniversario, dicir, fai 30 anos que se fundou o grupo, pediunos por favor de que lle organizásemos unha xira e nos encantaos porque tiñamos unha impresión magnífica del. E o outro grupo que repite é o grupo de México, que xa estuvo aquí en 4 ocasións distintas, un grupo super contrastado, un grupo super contrastado e que ofrece un espectáculo de peche de festival. Despois, todos os outros grupos é a primeira vez que aparecen non os países, é dicir, de Kenia xa tivemos grupos, pero non este grupo. De Armenia tememos algún grupo, pero tampouco este grupo. Ecuador é tamén a primeira vez que participa, e con isto o que quero decir é que temos un espectáculo en donde vamos collendo o millor de cada un dos grupos que, hai que decirlo, non somos nós o único festival que convida a este grupo, é dicir, nós, como Festival de Ourense, con un espectáculo de 10 días, non temos capacidade para reunir a este elenco de grupos, é dicir, estes grupos veñen patrocinados por a UNESCO e conxuntamente ca Confederación de Portugal e con outros festivales da Confederación Española, da cual somos socio activo, pois podemos organizar esta xira. Para poñervos un exemplo, hai grupos que xa están en xira hoxe en Portugal e que terminarán en Murcia ou en Tenerife. É dicir, os grupos, a maioría deles comenzan en Portugal, pasan por Ourense e logo continúan xira, para, nalgúns casos, como mínimo, estar 25 días e algúns están hasta 2 meses de xira. E isto nos permite a todos os cidadáns da provincia de Ourense pois ver en vivo e en directo un espectáculo magnífico, totalmente gratuito. Gracias á Diputación por confiar en nós un ano máis, gracias á Consellería por apoiarnos e gracias ao equipo do Centro Cultural Xaquín Lorenzo, que todo ano traballa e me atura, me aguanta, me soporta nas demandas que lle pido para intentar mellorar a organización ano tras ano. E por último, hai que agradecer e poñer en valor aos voluntarios, un equipo de 20 e tantas persoas, estudiantes e profesionais, que todos os anos nos axudan como traductores, como guías, como acompañantes, para que estes grupos que veñen de distintos países, teñen distintas culturas, distintas formas de ser, pois se sintan un pouco na súa casa. E ao final, pois dou fe de que o conseguimos e é gracias tamén a eles. O sea que eu creo que entre todos formamos un bon equipo e que, aínda que eu non o vexa, ojalá dentro de outros 41 anos se sigan vendo aquí estes espectáculos. Por miña parte, moitas gracias, e se cualquier cousa necesitades, Xavier, que é o secretario do festival e o factotum administrativo, pois podrá responder. Moi ben, pois moitas gracias. Tedes algunha cuestión? Mantense a ceremonia inaugural del principal, o desfile no... Sí. Ah, vale. Bueno, xa está. Sí, mantense a estrutura do festival. Nese caso, digamos que mantemos o protocolo de todos os anos porque funciona, e o que funciona non se toca.
Muy bien. Una curiosidad solo, no es ni pregunta ni nada. El día 12 de la Nova con el eclipse va a ser algo que... Está previsto. Está previsto. É máis que o día 12 en Celanova, máis no barco, porque tamén coincide no barco. Entonces ali no barco El barco ya no. Es a las 10:30, ¿no? o espectáculo, pero os grupos chegan a... Claro, chegamos a esa... Prestigioso. Pois non o sabemos. Entón, no en Celanova si temos previsto esperar a que pase o eclipse. No barco vai coincidir cando os grupos cheguen ali e vayan a prepararse a cear, pois en algún momento invitarémolos a sair, inda que será algo obvio, entendo que eles verán o que pasa.